Pois eu son Ester Carrodeguas, escribín Fantasía número 5 en Solo ou non, que é unha peza que intenta reflexionar alrededor da nosa identidade en tanto que galegas e galegos. Que é un imprescindível para que un país exista. Eu lles propoño aos propios artistas reflexionade antes de ver que ides a poñer en escena, que queredes amosar. Penso que o amor é o principal, finalmente, non? Que está detrás de todo. Cando nos esquecemos do amor, acontece o desastre. Podería ser, non? Unha imaxe final que di que hai que preparar como erviñas de San Xoán para que o espectador poida cheiralas ao final, non? E iso hai que facelo co amor co que fai a túa avoa. Pois é unha obra que hai que facer tamén así, non? Porque diso se trata. Do amor pola túa terra, construe a túa terra.